Benvidos a esta rolda de prensa posterior a... Tranquilos. Vexo que hai unha xente moi áxil nesta casa, Bueno, dito que moi bons días a todos e a todas. E vamos a dar comezo a esta rolda de prensa posterior á celebración da Xunta de Goberno, que ademais coincide cun venres na que se vai a celebrar un pleno extraordinario que era o correspondente ao mes de agosto, que, como é costume e tradición nesta casa, sempre se pospón para mediados do mes de setembro. E como todos os venres, quero falarvos de recursos e proxectos que fan que a provincia vai a máis. E deste xeito, hoxe aprobamos o reparto de máis de 200.000 euros para investimentos en concellos e xuventude. O detalle, son 75.000 euros para que mozos da provincia completen a súa formación no estranxeiro e máis de 130.000 euros para o Concello de Ponteareas, o beiro do Plan Extraordinario de Infraestructuras Deportivas, e que vai a tamén finalizar o que é o reparto destos fondos, destes plan extraordinario, que foi quen de mobilizar 7 millóns de euros. E no que se refire a asuntos de fora da orde do día, pois quero falarvos de algunhas cousas. O primeiro, das novidades do primeiro encontro literario e artístico, Pontevedra Literaria, Xuventude e Artes, que celebraremos no mes de outubro, e tamén das visitas teatralizadas que vamos a poñer en marcha no Castelo de Soutomaior por Sameín. E logo, como os comentaba, vos indicarei as cuestións que vamos a analizar no pleno extraordinario que terá lugar ás 12 da mañá. E comezamos con xuventude. Deste xeito, hoxe aprobamos destinar preto de 75.000 euros para que 8 alumnos de FP, de centros educativos da provincia de Pontevedra, realicen prácticas no estranxeiro ao abeiro do programa Erasmus+. En concreto, son alumnos de centros educativos de Pontevedra, Vigo e Cangas que ampliarán a súa formación 6-9 meses en países como Noruega, Malta, Portugal e Croacia. E para isto van a recibir entre 7.300 e 10.000 euros. Todo iso en función da duración da estancia e do destino. E seguimos, por tanto, dotando a nosa mocidade de ferramentas para mellorar a súa formación e as súas competencias. É dicir, seguimos abonando o futuro dos nosos mozos. E agora quero pasar a falar dun dos piares das apostas deste goberno provincial, o deporte. E falo do Plan Extraordinario de Infraestructuras Deportivas porque hoxe aprobamos a última das achegas deste novidoso e exitoso plan. Concretamente, aprobamos máis de 130.000 euros para que o Concello de Ponteareas poda executar a primeira fase das obras de remodelación do campo de fútbol de San Mateo. En concreto, nesta primeira fase de obras, entre outras actuacións, vanse a realizar un saneado do terreo de xogo, executarase unha nova rede de drenaxe para a recollida de augas pluviais, instalarase unha nova rede de rego completa e tamén se van a preparar as instalacións para o futuro alumeado do terreo. E con esta chega completamos o reparto dos 4 millóns de euros do Plan Extraordinario de Infraestructuras Deportivas, polo que quero aproveitar para facer un balance deste programa que tuvo moito éxito entre os concellos. E desta maneira quero recalcar que en total aprobaronse un total de 75 subvencións para os 59 concellos de menos de 50.000 habitantes da provincia. Son proxectos que mobilizaron en total 7 millóns de euros, xa que o orzamento podíase completar con achegas municipais, de outras administracións ou mesmo achegas provinciais, como é o caso do máis provincia. Cada concello recibiu entre 25.000 e máis de 200.000 euros ao abeiro deste plan. Dos 4 millóns había un reparto fixo de 1,2 e o restante facíase en base a criterios de poboación. En canto ás intervencións realizadas, estamos a falar que 32 foron en pabillóns, gimnasios municipais, estadios e pistas polideportivas, 26 en campos de fútbol, 7 en piscinas municipais, outras 7 en pistas de pan-track, skatepark e similares, 3 en pistas de pádel e un concello que optou por adquirir bicicletas. En definitiva, lembrarán que foi un dos primeiros plans que anunciamos como goberno, que se puxo en marcha por primeira vez
e que os concellos acolleron con gran interés e tamén ven a reafirmar, ademais, o noso compromiso por mellorar e renovar as infraestructuras deportivas da provincia, as cales son auténticos templos para os hábitos de vida saudable, o lecer e o talento deportivo. E este plan tamén é a máxima expresión do que somos como goberno, a Deputación do Municipalismo e do Deporte. E fora da orde do día, quero avanzarvos a programación de Samén no Castelo de Soutomaior, porque poñemos en marcha unha nova edición das visitas teatralizadas para nenos e para familias que se celebrarán entre o 4 de outubro e o 1 de novembro. Ante esta gran demanda que houbo de actividades, pois o que fixemos foi ampliar o número de pases diarios, pasando dos 700 aos 1000. Serán 1000 visitas as que se poden facer. Aínda que logo concretaremos na nota de prensa que vos remitimos todo o detalle, quero indicarvos que as visitas para adultos serán horarios de 20:30 e 21:45 e as visitas para as familias será ás 12, ás 16 e ás 15:30 horas. E cada visita vai ter unha duración de 60 minutos, onde poderán participar 30 persoas e as entradas sairán próximamente á venda na web do portal do Castelo de Soutomaior a un prezo de 8 euros. Estas actividades sempre tiveron un grande éxito e estou seguro que este ano non vai a ser diferentes porque os organizadores, a compañía Troula Animación, promete facer o que todos queremos, non pasalo ben e ao mesmo tempo simulando que o pasamos mal. E xa digo, eu estou convencido que o van a conseguir. E fora dos asuntos da Xunta de Goberno, tamén vos quero informar que a Diputación vai a dar un paso máis no fomento e no cultivo da cultura. Ese goberno que está a avanzar na rehabilitación de Santa Clara, o goberno que está a recuperar o Cine Fraga para que sexa un tesouro cultural de Vigo, e o goberno que fai exposicións como a Era das Fábulas, que pugna por ser a máis visitada da historia do Museo de Pontevedra, hoxe presenta Pontevedra Literaria, Xuventude e Artes. Un encontro provincial, literario e artístico que celebraremos no edificio Castelao, no Museo de Pontevedra, no mes de outubro, concretamente os días 17 e 18. E poñemos en marcha este proxecto porque somos un motor cultural e tamén porque observamos un aumento do número de solicitudes nas categorías de traballo literario e breve e fotografía orixinal nos premios provinciais á xuventude, o que denota un especial interese dos mozos da provincia pola creación literaria e artística. Durante o verán tivemos aberto o concurso para deseñar o cartel deste primeiro encontro e por iso que hoxe quero anunciar quen foi o gañador. Foi Denis Carballa Ribeiro, un xoven creador de Vigo, nado en 1995, e eu quero, desde aquí, trasladarlle os meus parabéns polo seu vou facer e pola súa creatividade, que temos aquí o cartel de Denis, e tamén quero aproveitar para adiantarvos algo de programación, porque xa temos confirmados nomes de escritores de nivel internacional como o colombiano Héctor Abad Faciolince e o nacional pontevedrés Manel Oureiro e Arantxa Portavales, entre outros, e que vos iremos desvelando a medida que se acheguen as datas. E sen máis, só me queda convidarvos a este encontro e creo que isto reforza a marca da provincia como un territorio de letras e da cultura. E sobre o pleno que celebraremos a partir das 12, entre os asuntos máis destacados, en primeiro lugar, aprobaremos a adxudicación do contrato do Servizo de Conservación Integral das Estradas Provinciais, que será para os vindeiros 4 anos, ca opción dunha única prórroga dun ano. Vai a estar dividido en 3 lotes, norte, centro e sur, e é un contrato que vai a supoñer un investimento de case 39 millóns de euros en 5 anos para seguir disfrutando das estradas modernas e seguras como son as vías provinciais, que precisamente non ocorre o mesmo que as de titularidade estatal. Logo, como segunda cuestión, aprobaremos o proxecto da mellora da mobilidade peonil nun treito de 2,5 km na estrada provincial 0002 entre o Marco, Tomeza e Figueirido, no concello de Pontevedra, e tratase esta unha obra valorada en 1,7 millóns
de euros, que é froito dun convenio entre a Diputación e o Concello de Pontevedra, onde a Diputación vai aportar o 100% da execución do proxecto e o Concello vai se encargar de todo o que corresponde cas expropiacións necesarias para facer a obra e que rodará en torno aos 20.000 euros. E logo, por último, debateremos 3 mocións. Unha delas presentada por o Grupo Provincial do Partido Popular para solicitar ao Ministerio de Transportes o impulso dunha liña ferroviaria de alta velocidade que conecte Vigo, Porto e Lisboa. E 2 presentadas polo Grupo Socialista, instando a Xunta de Galicia, por unha banda, a manter o canon de Sogama e, por outra, a dar explicacións sobre a concesión do Hospital Álvaro Cunqueiro en Vigo. E, pola miña parte, foi todo o que vos tiña que trasladar. Se tedes a ben fazer algunha pregunta, pois tratarei de respostar. Bueno, máis alá do que trascenda, lóxicamente, no salón de pleno, no debate desta moción, eu teño que decir que creo que a Xunta de Galicia, está a poñerse a carón dos concellos e dos cidadáns a asumir o 60% dunha suba que nos ven, non o esquezamos, dun incremento das tasas impostas polo goberno de Sánchez desde Madrid. Por tanto, aquí estamos asistindo a un novo castigo da Pontevedra por parte do Executivo do PSOE. Estamos a falar dos trens, onde o ministro di que non debemos queixarnos, subas da peaxe na AP9, todo o que ten que ver co litoral, que fomos quenes de abortalo, onde quería limitar a vida social e económica, e agora unha nova suba de impostos, por neste caso, nos residuos. E que quede claro que nós non imos a consentir ser a cara B da política e dos privilexios de Pedro Sánchez con outros territorios. Está un pouco definido como se vai a facer ese asunto dende a Xunta que os concellos ou ainda non se sabe? Bueno, eu polo anuncio que fixo o presidente, onde asumía unha parte, non desconozco, o se o dixo, pois, se a través da Fondo de Compración non sei, pero si o compromiso, unha vez máis, cos concellos e cos cidadáns. Ben, pois nada, 1.000.000 de grazas. Seguimos. Venga.